Ola, eu chamo Mabel e vou vos a contar unha historia que me contou miña avó que se chama Saladina. O conto titúlase Contos da lareira. Era unha noite escura, os veciños da aldea estaban reunidos na lareira pa quentarse un pouquiño o corpo. E a máis veterana que estaba na reunión dixo: vou vos a contar unha historia. De camiño po muiño, ela máis un amigo estaban indo e de repente viron as luces en Ringleira, entón escondéronse detrás dun paial mortos de medo, axexando de vez en cando. E cando pasaron as luces, foron correndo ao muiño a contarlles os que lle pasara. Ao pasar unhas horas no muiño, apareceu un veciño anunciando a morte doutro veciño. E aí deronse conta que era a Santa Compaña en busca dunha alma. Fin da historia.